Cordadas, un xogo de cartas cheo de trasnadas, treboadas e homes mortos camiño do cumio. Es un intrépida alpinista ou escalador que forma parte dunha famosa cordada. O teu obxectivo? Acadar o cumio levando todo o material que precises para completar a túa vía. Escalada clásica, alpinismo, escalada deportiva... Hai moito material diferente para cada tipo de vía. Conségueo para rematar o xogo. Pero, coidado, os outros xogadores tamén queren chegar aos primeiros, polo que atoparás múltiples obstáculos no teu camiño. Trasnadas, treboadas, roubos, chuvia a mares, furacáns. Mulas, homes mortos e outras cartas axudaránche a acadar o teu obxectivo. Descobre Cordadas, trasnadas camiño do cumio.